O Seminario de Onomástica da Real Academia Galega decidiu mudar o nome do concello de Porto de Son, vixente ata agora, que pasará a chamarse o Porto do Son, con artigo, nesta edición do Nomenclator de Galicia. O Seminario iniciou un informe de oficio tras detectar o uso do artigo tanto nas formas documentais como nas orais, como no uso da xente. O Porto do Son é un topónimo composto de porto, que é transparente, e son. A segunda parte do topónimo é de orixe escura e téñense propostas diversas hipótesis. Hai algunhas que deben ser descartadas. Por exemplo, o que a relaciona co sustantivo común son. A parte de que non se entende por que son pode ser parte dun topónimo, as atestacións medievais representan con C cedilla, o cal hoxe se escribiría con Z. Tamén se debe descartar a súa relación co topónimo do Zón en Pontevedra, porque este, como nos din as documentacións antigas, se escribía como Dezón e é un derivado do río Deza. Actualmente os investigadores están de acordo en que é unha forma prerromana, que de Porto do Son debe segmentarse Porto de Ozón. Este sí tería relación con Ozón en Muxía. Pénsase que seguramente ten orixe nunha antiga raíz indoeuropea, é dicir, propia dos falantes que vivían aquí antes da chegada dos romanos, que significaría agudo, ou punta. Este topónimo pois estaría relacionado con Oca ou con Agrón. Actualmente está formado por diversas parroquias que pertencen aos arciprestados de Posmarcos de Arriba e Posmarcos de Abaixo. Formouse o concello coa forma castelanizada en 1835 e naquel momento xa aparece como el Puerto del Son. Todo castelanizado menos Son, que non había maneira de castelanizalo. O nome do concello aparecerá de alí en diante sen artigo nos nomenclátores, pero aínda así hai moitas fontes, algunhas oficiais, como da Deputación da Coruña e o propio concello, onde aparece tamén con artigo. É dicir, o seu uso con artigo era bastante frecuente. Tamén aparece con artigo nos séculos XVI e XVIII, como por exemplo moitos exemplos que aparecen no catastro de Ensenada. O nome oficial alternou entre a forma reducida Son e a composta, que foi a definitiva, con o seu artigo. En 1203, no nomenclator, restituíse a forma galega, e agora, no 2026, restituímoslle tamén o artigo por estas razóns que acabo de dicir, porque é común nas fontes orais e tamén nas fontes escritas. Popularmente tamén se coñece como o Son, pero o nome completo debe ser o Porto do Son.